sumar unha vitoria, 2 empates nas últimas 3 xornadas e diante dun rival que, bueno, se pode considerar como un rival pola permanencia. Sí, bueno, a verdade é que o equipo tiña postas, como ti dis, esperanzas neste partido de poder sumar eses 3 puntos de confirmación, digamos. Tivemos nas 3 últimas xornadas pois esa victoria e eses 2 partidos no que perdemos puntos nos últimos momentos e bueno, hoxe o equipo pois estivo bastante lonxe da súa mellor versión, non fomos o Racing destas 3 semanas e pagámoslo moi caro, a verdade, co Talavera. Atopades unha razón? Faltouvos algo dentro do que foi o partido ou mérito tamén, por suposto, dun equipo como o Talavera que xa só hai que ver os seus resultados para ver que é un señor equipo? Bueno, evidentemente penso que o Talavera fixo un bo partido, pero se somos pois un pouco autocríticos, un pouco sinceros, penso que os principais culpables somos nós. En ningún momento estivemos cómodos no campo, non penso que tampouco saímos ben a competir o partido, non soubemos ler a disposición táctica do Talavera e, bueno, moitos momentos do partido vímonos moi superados en xogo, en posesión do balón, estivemos moitísimo tempo defendendo e a verdade é que foi un partido para olvidar. Sobre todo, vimos a un Racing algo mellor na primeira metade, pero pasou isto. Este gol cambiou todo. Minuto 44 da primeira metade, o gol de Gonzalo, realmente, aquí onde está o erro? Pois, bueno, tendo en conta que temos unha disposición zonal na xogada, na estrategia, pois está claro que non tivemos moita non sei como dicilo, moita atención na xogada e, bueno, está claro que nunha disposición zonal pois as marcas non son o primordial, pero, bueno, non atacamos ben a xogada, non foi ningún xogador a pola pelota, entrou un xogador de segunda liña que cabeceou perfecto e, como ti dis, pois cambia o partido completamente. Non sei se eles incluso vos sorprenderon o comezo da segunda metade porque saíron moi fortes, moi duros. Sí, a nosa idea, ademais, era ir polo partido, non? Falamos no descanso que non estábamos indo todo ben, que tiñamos que ir arriba a presión e saímos con esa idea de darlle a volta a esa situación. Empezou a segunda parte, todo o que faláramos, pois, digamos que non fomos quen de leválo a cabo, seguimos indo un pouco deslavazados a presión e, bueno, o Talavera na posesión sentiuse cómodo, fixo un partido, pois, penso que bastante práctico, bastante intelixente e, bueno, dai ese resultado final, penso que abultado, pero é o resultado que quedou. Este foi o gol de Espinar, o 0-2, que prácticamente deixaba sen posibilidades o Racing, 0-2 minuto 80 do partido. O máis negativo, quizáis, non sei se Diego está de acordo, unha sensación de impotencia nesa segunda parte, como que era imposible. Sobre todo acostumadas a estas 3 semanas, como dicía antes, que da actitude que tiña o equipo, a xente pois identificábase con cos xogadores que estaban no campo, coa actitude que tiñan, co traballo, sobre todo, que levaban a cabo no campo e que hoxe non existiu, as cousas como son. Tamén que cando estamos ben, pois nos gusta que nos alaben e nos digan o bons que somos, pois hoxe o Racing, os xogadores non estivemos ben, non apretamos, bueno, seguramente pois en segunda vez, se non apretas durante todo un partido e máis na casa, na situación que estamos, é imposible sacar un resultado. Imos escoitar o que dicía ao final Ricardo. No tiene por qué empañar, ¿no?, la confianza que ha adquirido el equipo y el ánimo. Así que es verdad que cuando pierdes, pues no gusta y estás fastidiado. Pero los verdaderos deportistas de élite y la gente de verdad, cuando se cae se vuelve a levantar y eso tenemos que hacer nosotros y demostrar nuestra valía como personas. Palabras de Ricardo. Que cambiou, Diego, desde a chegada de Ricardo? Pois, bueno, Ricardo encontrouse un vestuario bastante roto anímicamente, a situación do equipo era bastante mala, con esa xeira de resultados, pois, se non recordo mal, creo que eran 14 semanas
sen acadar unha victoria é unha losa enorme para un equipo que estaba feito para o que estaba feito, non? Bueno, penso que o maior triunfo de Ricardo dende que chegou foi cambiar anímicamente os xogadores, o pensamento de que somos quen de facer cousas boas, de que sabemos facer o noso traballo. Bueno, penso que esa idea que trouxo, ese positivismo, ese saber facer de levar o vestuario, de falar coa xente, de facernos creer en nós mesmos, pois penso que é o maior cambio que trouxo o Ricardo. Estades convencidos de sair daí, Diego? Eu creo que é a mensaxe que lle gustaría oír a afección do Racing. Sí, por suposto, o de hoxe non empaña, digamos, o traballo destas semanas. Eu vendo o equipo antes de Nadal e vendo o equipo, pois, exceptuando o partido de hoxe, penso que o equipo pegou un cambio grandísimo. Nós como vestiario somos conscientes de que se facemos, digamos, o que estábamos facendo ata hoxe, pois o máis probable é sair dai. Sabemos na dirección que temos que ir, pero, bueno, tamén o resultado de hoxe pode valer para decir que se afrouxamos e metémonos no pozo, pois vai ser moi difícil sair dai. E a ti convenceute para xogar aí de interior? Sí, bueno, é unha variante que introduxo Ricardo dende que chegou e, bueno, confiou en mí para esa posición máis adiantada e, bueno, de momento, pois... Canto tempo había que non xogabas aí? Igual dende preferente? Sí, por aí hai bastantes anos. E como te dixo o adestrador? Diego, a partir de agora ti vas xogar máis adiante. Bueno, a idea cando chegou, pois disputamos un partido cos xuvenís e, bueno, decidiu poñerme aí e, bueno, dende que chegou a verdade que a confianza en mí para ese posto foi máxima e mira, eu encantado e o que se poida axudar no equipo, sexa atrás, sexa adiante, sexa ata de porteiro. O caso é xogar, non? O caso é xogar e aportarlle ao equipo. Bueno, pois, a ver se o Racing consegue reaccionar nas vindeiras xornadas, sair desa situación tan delicada na que está metido o conxunto racinguista. Charlie, que nos contas ti por aí? Alguna preguntiña dos enxogueiros para Diego. Dinos, por exemplo, Cristo, que é o primeiro que pregunta. Que sabedes no vestuario do proxecto do Racing para os próximos anos? Tedes algunha idea? Non teñes algunha idea? Pois a verdade é que vou desilusionar coa resposta porque a verdade é que de momento pois os xogadores non estamos un pouco a marxe desa situación que está aí un pouco por detrás levándose a cabo de cambio de ciclo no clube e, bueno, a verdade é que non temos constancia de nada. Unha moi directiña de Cancerbeiro Diabólico que nos di, empezades a ver o túnel moi oscuro? Non, eu non son desa opinión. A verdade é que o de hoxe é un accidente, pero penso que o equipo estas 3 semanas demostrou que pode dar un cambio, que pode cambiarlle a cara ao equipo. Sinceramente, pois, son unha persoa bastante positiva nese aspecto e confío nos meus compañeiros, en min, en Ricardo, e penso que vamos darlle a volta á situación. Iago dise, pensarías en volver ao Celta B nun futuro? Non, Celta B, imposible, non? Non, bueno, iso foi unha etapa da miña vida moi feliz e, bueno, xa rematou. Este é prototipo de pregunta no que o enxogueiro, a medida que vai preguntando, vai pensando realmente o complicado que é a pregunta, non? É dicir, por que non se reúnen os xogadores? Esta faina ben, ben Simons. Por que non se reúnen os xogadores co corpo técnico, entre todos, e intentan saber onde están todos os fallos e resolvelos? E, tío, ao final, aínda que non é fácil. Non é fácil. Bueno, poderíamos facelo. Non, home, claro, evidentemente que isto se fai e, bueno, as charlas co entrenador e máis do día a día do que a xente pois pode pensar, bueno, as charlas co equipo, as charlas individuales, bueno, dase a opinión dos xogadores, a versión do míster e incluso, pois, algunhas veces, pois, incluso discutimos. Bueno, como en todos os sitios, non? Dinos, Aarón, que cantos goles prometes daqui a final de temporada? Non sei. Con chegar a cifra do míster, creo que prometeu Eres a míster. supersticioso? Non te gusta dicir moito número? Non son nada supersticioso. Dinos, Eusón, temos o Pontevedra e o Racing en demasiados apuros, en cambio, ascendidos como Fabril e Bouzas, aí arriba, tras varios anos noutro grupo, perxudicou o cambio? Non, eu penso que non.
de primeiras, cando hai un cambio de grupo, sempre pensamos que vai ser a peor, non? É máis polo descoñecemento, digamos, dos xogadores de outros grupos igual, ou porque, bueno, é algo novo para nós, pero, sinceramente, penso que non complicou ou non subiu o nivel da categoría. E última, dinos, Hacker, que hai xogadores de calidade que marcan diferencias, que tedes de sobra deste tipo de xogadores, que realmente, que é o que pensas que falla, se é mala sorte, se é actitud? E dinos, a Malata sempre era un campo moi complicado, e agora case todos puntúan. Hai que cambiar a dinámica, ánimo, dinos, ao final. Pois sí, a verdade é que, bueno, analizar así en frío, digamos, os erros que comete o equipo, pois como di aí o Enxogueiro, hai xogadores de calidade, bueno, ás veces proxectas unha cousa, digamos, de primeiras, un obxectivo que era, pois, estar aí arriba, bueno, as cousas non comenzaron de todo mal, pero, bueno, de súpeto, pois, empezaron a torcerse, as cousas empezaron a non sair, e ás veces, pois, por moito que ti queiras, digamos, darlle a volta, pois non atinas coa tecla, as semanas van pasando, non eres quen de gañar, non eres quen de puntuar, de darlle a volta ao equipo, e, bueno, meteste nunha situación como a que estamos nós, que non é doado sair. Estás tocando moito responder esta pregunta este ano, cando a vez que vas unha cafetería, un bar, ou cando estás cerca da zona na que adestras? Sí, é a pregunta do millón. Eu penso que o que máis lle sorprende a xente é como é posible que un equipo que está feito para outras cousas, pois este pelexando polo que está pelexando. Como levas? Xa ben, pero, bueno, a xente, digamos, desde fora, pois, simplifica moito a situación que é o día a día de vivir esta situación de non gañar, de non puntuar, de querer e non poder, pero a verdade é que é unha situación bastante difícil. Bueno, hai unha preguntilla máis para o segundo bloque. Para a reta final, non? Moi ben, Charlie, grazas. Pois avanzamos coa outra cara da moeda.